Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un vídeo podcast de tecido en galego. Neste vídeo non che vou ensinar a calcetar, aquí veño eu a esbardallar do que me gusta, que é calcetar, claro. Veño a presumir do que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Xa estamos en decembro 2025. Normalmente, en moitos videopodcasts de tecido, o que se fai no último podcast do ano é un recompilatorio de todas as cousas feitas durante o ano. Eu, sinceramente, non me dei conta hasta que me puxen a gravar e dixen cachis, puiden ter feito isto, pero non. Ni sequera mirei en Ravelry os proxectos que fixen durante este ano, nin os metros, porque son bastante constante neso. Son bastante constante en ir apuntando. Se non é na miña libreta, é en Ravelry. En xeral, levo as dúas cousas bastante ao día. Pero eso, non preparei nada. Como o mes pasado non fixen directo, non fixen directo ao final, pois seguramente faga este ano en directo, se queredes, pois, aparte de ensinarvos a manta de restos, que eu que sigo, pois, adoito facer nos directos, podo falar desas cousas. Sí. A ver como me calará a xenda para facer un directo neste mes de decembro. Vale, decembro Nadal, durante novembro, pois ao final fixen algunhas cousiñas de Nadal. Vou vos ensinar os rematados, que o primeiro é o que estades vendo, que é a chaqueta Step by Step de Florence Miller, que, como vedes, rematei, sí, sobroume moito fío deste que comprar en Madrid. Como lle dixen eu a dependente da tenda e non me fixo caso, pero sobroume. Creo collera 4 madeixas, porque ela deixoume que con 3 non me chegaba, e chegábame con 3. Sobre todo, porque isto rinde un montón. Non me chegaría con 3 se a fixera máis longa, pero, a ver, onde vos ensino? Aquí teño o oso da cadeira, que chegame por aquí. É certo que lle fixen o que ven sendo as tapetas e o elástico con outra cor. E notase un poquinho de diferencia. Non me convencía. Isto non sei se recordades. Bueno, estou un pouco dispersa. A tapeta fixena con Katia Merino Classic, creo que é Merino Classic, que fixera o de Claudia Quintanilla, que agora non me sale o nome, Waterlilies. E cando os collín un con outro, a sensación de que este era como un granate frío e este é un granate cálido, e como me chocaba moito. Agora na pantalla non me está chocando, pero ahora cando vos ensinei de cerca sí. Sinceramente, noto eu, estáme chocando, pero non queda mal. E aparte, esta chaqueta o que quería eu era para casa, fixenlle para poñer por encima de calquera cousa. Fixenlle a tapeta é de double knitting, que empezas desde abaixo, vas unindo a medida que vas avanzando. E fixenlle non me sale a palabra, os ollais, madre mía, fixenlle os ollais, pero non lle puxen aínda botóns. Ten aquí o ollal máis alto e este de aquí, porque é bastante abertiña. Pero iso. Poden yo facer outro aquí, pero onde acaban os aumentos, porque empezas desde arriba. Acaban os aumentos, era aí. Entón é onde ten o primeiro. Acaban os aumentos é aquí. Entón é onde ten o primeiro ya. Eso, é unha chaqueta moi de poñer por encima de calquera cousa e salir abrigadiña. É moi lixeira, a verdade é que é super lixeira, é moi oversize. Aquí está o meu brazo de verdade. Eso é todo os aumentos do raglan, como ves, é super ancha. Era exactamente o que quería. Que máis vos digo desto? Non se me ocurre. O patrón, eso, é de Florence Miller e ten o tema de pagar o que ti queiras. Ten un prezo en Ravelry, pero ten, no propia descripción do patrón, ten varios
varias opcións de desconto. Desconto do 100%, 50% ou compralo directamente sen desconto. Eu collino sen desconto e despois, cando vin que o patrón era ben, porque ten un tutorial en YouTube con como facer a chaqueta. Entón pensei que simplemente o patrón ia ser unha receta, pero non, está completamente calculado. Eu sei o traballiño que dá facer eso, entón ao final acabei no pagando, porque pagar por unha receta non me gusta. Ahora, pagar por un patrón, teño a voz un pouco tomada, perdonad, pagar por un patrón traballado e testeado, sí, non me importa pagalo, e aparte que está moi ben explicadiño. Dache dúas opcións. No patrón ten escrito como facer os ollais dunha forma diferente. O sea, facendo... quedan hebras, ao final quedan hebras, porque a metade do ollal falo con fío separado. E no vídeo explícache como facelo ca mesma hebra. Porque a verdade é que é complicado, despois estou pensando, claro, ponche no patrón, se queres facelo sen que che queden hebras que rematar, mira no vídeo, porque é complicado de explicar en escrito. E a verdade é que sí que é complicado de explicar por escrito como se fan os botóns, os buratos dos botóns. Porque vais traballando co fío e faz esta metade e despois faz esta metade. Pero tens que ir recollendo a hebra que queda entre as dúas metades para que non quede no medio do botón, o sea, no medio do burato. Entón, explicarlo eso por escrito, que o entenda todo o mundo, supoño que será que chegou a un punto que dixo ela, é imposible que o explique, entón, a opción de mirar o vídeo. E a verdade, queda moi chulo. Moi chulo, queda moi ben feito, porque ao final estás facendo double knitting nas dúas metades e despois volves outra vez a facelo. A diferencia é que eso, que no que ten escrito no patrón faz as dúas metades ao mesmo tempo con dous vídeos diferentes e no que ves en vídeo faz este anaco, despois faz este anaco, pero levantando a hebra para arriba. Ese é o tema que entendo que é o complicado de explicar por escrito, pero queda moi chulo. Aí non se nota tanto a diferencia entre granates, pero se acerco máis, se cada notades que este é máis frío. Creo que na pantalla parece incluso alaranxado, pero non é alaranxado. É como que tira máis a violetas e este tira máis a laranxas, pero na pantalla non se está vendo ahora esa diferencia. Bueno, non me molesta porque eso é para andar por casa, vale? Hasta aquí o primeiro patrón, que eso é o Step by Step de Florence Miller. Vale. Que comentara que quería facer, que xa vos ensinei no episodio anterior, ademais, que teño aquí, que o puxen no anterior, que teño acabado o chaleco de Nadal, que o teño cas hebras sen rematar. Este é o traballiño que vou ter esta semana cando volva do traballo, que vai ser rematar o chaleco todo. E aquí o vedes. E está sen lavar, que sí que o vou meter, isto ao final é algodón e acrílico, podo metelo na lavadora sen problema. Vou no poñer para que vexades que me fai un poquinho de bolsa no tema do ombreiro, pero que me dá igual. Isto tiña que baixar un chisquiño máis. Eu fai aí un pouquiño, é que sinceramente que me dá igual. E aí vedes que me fai aí. Non sei se poñerlle unha goma elástica todo ao redor do ombreiro para que tire, pero que non sei se o estarei fastidiando máis. Non o sei, pero iso. Eso, acrílico algodón de Melissa, que compro no meu bazar de confianza. Usei agulla... gancho, usei gancho de 3 milímetros e medio, e despois recollín puntos o que ven sendo o elástico de abaixo e a tapeta está feita con dúas agullas. Este fixen un elástico normal e este aquí recollín puntos, fixen un pouco... fixen elástico. Ai non, é todo dereito. Fixen todo dereito, despois fixen unha volta ao revés, e despois todo dereito e unín adiante e atrás. O
O sea, o final co principio. Unín os puntos do final cos que recollera ao principio. É que non sei se me estou explicando. Cada vez que digo unha frase dá má sensación de que estou liándome máis. Pero eso, eu creo que queda moi ben. A cousa que isto quedaría moito mellor con mangas e non se desbocaría tanto. Eso, que non sei que facerlle, porque como que queda moi desbocado. Faime aquí unha bolsa, claro. Entón non sei se facerlle unha medio manga. Non, porque vai quedar raro. Que ao ser unha manga recta aí vai quedar rarísimo. Se fago solo media manga. Non, vai quedar así. Eu creo que vai quedar así. Pois eso, o que me queda son rematar as 40.300 euros que teño por aquí e darlle unha lavada rápida, que pode ir á lavadora porque isto sin problema. O único que voulle meter 40.000 toallitas de color para que non haxa non destiña no branco as outras cores. Bueno, as costas xa vos ensinar que fixera, en vez de facer cadros pequenos, fixen 4 cadros grandes para as costas. Vale, puñer a miña chaquetiña. Ai, que elixeiriña, gustado. Vale, que máis vos digo do chaleco? Creo que nada máis. Unín os granis, uninos facendo cadea, o sea, collendo unha hebra de cada V e facer cadea por encima. Ai, non sei se... Isto tarda en enfocar un pouco, pero acaba enfocando. E nada máis, creo que nada máis. Voy a dicirvos. Os ombros fixenlle simplemente unha... Ai, non me sei o nome dos puntos, eu sinto moito, non me sei o nome dos puntos. Punto alto, non sei o que lle fixen aquí. E claro, tampouco sei ler. Vale, punto baixo non é... Non, minto, fixen 2 cadeas de punto baixo. 2 cadeas, 2 voltas de punto baixo. Cada o que tiña que facer na última volta de punto baixo, diminuir, facer diminucións para que quedara un poquinho máis cerrado. Ainda podo facer eso. Desfacer a última volta de punto baixo e facer unha diminución para axudar a pechalo, a pechar a sisa. Creo que vou facer iso. Bueno, xa vos ensinarei. Xa farei algunha foto para ensinarlo. Vale. Entón, o step by step, o chaleco de Nadal, vou vos ensinar que fixen este con Katia Polaris, que creo que está descatalogada. Bueno, da igual. Katia Polaris. Fixen este xersei de un aniño. A miña idea era facelo de manga longa, pero non o teño aquí. Non me chegaba. E non sei por que me quedou así o baixo, pero bueno. Teño as hebras rematadas, sí, pero non as cortei. Vou as cortar xa agora, que estamos. É o patrón que adoito usar, que me gusta un montón, que é o Good Old Raglan de Twisted Knitwear, creo que é Twisted Knitwear. E ten tallas desde 0,3 meses hasta 14 anos, se non recordo mal, creo que era hasta 14. É a que uso para bebé. Este non me daba tensión 100%, entón para 9-12 meses fixen a 6-9 por números. E aí está, xa lle cortei as hebras. Creo que me quedou aquí unha. É posible. Si, quedoume aquí esta. Bueno, está. E nada. A Katia Polaris fai aí, entón o que fixen foi facer o longo que necesitaba. E despois retomei os puntos da manga e fixenlle este anaquiño máis, que tampouco fixen moito máis. Al final, creo que fixenlle 3 voltas de punto elástico e despois fixen un peche islandés. Gústame un peche islandés. Creo que queda moi guai. E abaixo tamén yo fixen, sí, islandés, que fai como unha textura que me gusta. Vale, e non sei por que me quedou eso aí,
cando puxen a bloquear quedoume retorcido e retorcido está. Bueno, a ver se soluciono un pouquiño doblando de alguma forma. A ver se así aguanta aí e volve ao seu ser. Vale, este é o xersei que quedou de manga curta porque non me daba o fío para máis. Porque non tiña outro novelo de Katia Polaris da mesma cor. Tiña Katia, non me queda un, de Polaris, pero en azul marrón, non en negro vermello como este. Vale, que máis fixen durante... Isto ocultéivolo durante este tempo. Ui. Que se desfocou a cámara, non sei por qué. Son 40.300 estrelas. Creo que teño algunhas falta por aí para ensinarvos. A cousa é que ensinon rematados, pero en realidad están sen rematar. Fixen estreliñas, están todas as hebras ainda soltas. Que fixen foi un anel máxico. Isto non vai querer enfocar porque me ve a cara. Hai un anel máxico, despois fixen anel máxico, 2 cadeas e despois un punto puff, o sea, coller lazada hebra varias veces, pechalos, facer 2 cadeas, facer un deslizado sobre o peche dese punto puff, despois outras 2 cadeas e un deslizado sobre o anel máxico, e así todas as veces. 2 cadeas, punto puff, pechar 2 cadeas, deslizado 2 cadeas, deslizado sobre o magic, sobre o anel máxico. E volta. Así hasta ter 5 puntiñas. E despois das 5 puntiñas, non sei cantas fixen, 20-25 cadeas. E a idea é, agora, poñerme con todas estas todas que teño aquí, e facer así. Teño que coller onde rematei e a hebra do final rematalas todas e usar a de remate para pechar aquí o... non me sale a palabra. Estou de palabras básicas, hoxe vou mal. Pechar así para ter un anel, algo para colgar. E a idea é vou ya dar aos compañeros de traballo, espero que non estean vendo isto ninguna compañeira, para elas, para que fagan, cada unha levará unha estreliña e nada, a idea é iso, que poidamos colgar de calquera parte do uniforme ou levar para o árbol, porque isto no árbol, un árbol todo destas estreliñas que eu creo que quedaría moi bonito. Se atopo o vídeo que estaba en xaponés das estrelas puff estas, enlazareino por aí abaixo, pero eso, era un vídeo en xaponés e saqueino mirando porque había moitos tutoriais das estrelas de crochet, pero non me gustaban, e o único que me gustaba era dun que estaba ou en xaponés ou en coreano, creo que era xaponés, pero bueno, meto en rematados de novembro porque en realidad sí que rematei os novelos que tiña de amarelo para facer iso, pero ainda me quedan. Son 100 e pico as que fixen. Así que, a ver. Vale, e con isto os rematados. E pasamos aos en proceso. O que vos vou ensinar en realidad era un rematado, pero que vin que me quedaba o corpo demasiado ancho, entón desfixeno, fixenlle unhas disminucións e estou volvendo a facer o corpo. Volve a ser o Guthol Raglan, nesta vez fixenlle aí un debuxiño, o sea, collín cantos puntos tiña que ter, os puntos que tiña aquí, despois de ter acabado as voltas curtas, e busquei en Pinterest varios debuxiños e inventeime a disposición. Tinlles un árbore grande no centro, 2 renos que miran pos lados, que miran po árbore, e 2 arboriños pequenos. E nos ombros, nos brazos, puxen o reno
que mirara sempre para diante. Entón, están en espello. Estes renos miran sempre para a árbore. Están as árbores para diante. E nas costas, pois, fixen o mesmo. O de... os renos mirando para a árbore e arboriños pequenos nas esquinas. Creo que quedou bastante ben. Nas mangas o que fixen foi facerlle unhas 4 voltas de elástico e despois unha volta dereito ca cor principal e despois pechar en peche islandés. É que me gusta o peche islandés, é unha tontería, pero pareceme super sinxelo e super bonito. Entón, nada, isto era un rematado, pero que non está rematado. O sea, en rematados metín as estrelas que non están rematadas e en proceso meto este que era un rematado que decidín que non era rematado. A clasificación de hoxe está un pouco mal, vale? Pagas moito caso. Vale. Estou apuntando aquí en que orden digo as cousas porque despois así resultame máis fácil buscar facer as notas. Vale, isto é o mesmo. É DMC dunha chaqueta que desfixen e Katia Baby Merino, pode ser? Non, non é Katia. É Drops. Merino Baby. Creo que sí. Eso, non me daba a mostra, entón pois tuve que cambiar a talla. Era para un ano, entón fixen a talla anterior. E nada, eso, o corpo quedou manchísimo, non sei por qué, ainda que lle fixera, ainda facendo unha talla menos, víalo co outro. Este sí que me... No, este tampouco me daba a mostra. Pero da igual, víalo ao lado do outro e sobraban 2 dedos deste. Non sei por qué, será que no corpo afrouxei máis? Non entendo. Entón, pois, quedábame anchísimo. Entón, pois, en vez de desfacer todo, o que decidín foi coller e meterlle unhas disminucións xusto antes de separar pa mangas. Cheguei hasta aí e fixen un par de disminucións. E nada, e agora estamos volvendo a facer o corpo. E nada, a ver, que máis? O xersei este. Vale, continuamos. Estou facendo tamén outro buzo raglan. Este teño, como me puxen a facer 3 ao mesmo tempo, ao final non teño agullas, teño 2 de 4 milímetros. Entón, pois nada, este é outro que estou facendo con esta Katia Baby Jaguar. É super suave, suavísima. É acrílico e poliamida. É suavísima, suavísima, suavísima. A diferencia que fixen do patrón, esta sí que me dá a mostra clavada. Esta é unha talla 2 anos. Sí, creo que é 2 anos. Teño apuntado na libreta, pero por non poñerme a mirar. Como únicamente tiña 2 novelos e non sabía se me iba a dar, que iba a ir moi xusta a cousa, este é o primeiro novelo. Incorporei o segundo aí aquí, neste rosa laranxa. Por aquí máis ou menos. Levo 4 voltas co segundo novelo. O que fixen foi non montar no elástico. Montei nos puntos xa de despois de ter feito o elástico. Entón, despois únicamente, se non me chega con outro novelo, fago os elásticos de pescozo, do colo, dos puños e do corpo, e hasta onde me dea isto. Que non sei. Con un novelo fixen xa o que ven sendo toda a parte superior. Vou ir un pouco xusta para o corpo, pero é simplemente facerlle máis elástico, tanto a mangas como a corpo. En vez de facerlle creo que pide 2 centímetros de elástico, pois fagolle 5. Queda un pouco raro para unha prenda tan pequena, pode ser, pero o caso é que dé as medidas e que eu non quede sen fío. Vale. Gústame moito este patrón, creo que xa o podedes ver, descubrino hai un par de anos. Sí, por aí, hai un par de anos. Flípame, porque é un patrón de xersei raglan para bebés
que ten voltas curtas, porque moitísimos patróns de bebé non teñen voltas curtas. E para min pareceme algo que queda moi elegante. Entendo que non se fan as voltas curtas porque ao final condicionache a usalo sempre dunha forma. E entón se o bebé se mancha ou aprende que dá unha mancha evidente, con darlle a volta e usar o que antes era a costa de frente, vale. Pero eu creo que en tallas de 1 ano, 2 anos, que xa son máis grandiños, que eu creo que queda moito máis bonito se ten voltas curtas, se hai unha pequena elevación na espalda, e existen os babeiros. Entón, pues, eso. Nada máis, respecto aos 3 Goodall Raglands que vos ensinei. Un que está rematado, 100%, outro que estaba rematado e que xa non, e outro que eu teño parado porque me puxen cos outros dous e xeno de lado. Que me queda? O gorro elástico que estaba facendo, recordades, estaba facendo o Classic Rivet Hat de Pool Soho, cambiei, desfíxeno, e porque non me estaba gustando. Non me estaba gustando como quedaba esa la en elástico 1x1. Entón cambiei, son 120 puntos igual, a cosa que... Ui, que vos estou ensinando revés. 3 dereitos, 2 reveses, e o Jack Cousteau Hat, que non sei de can é, pero bueno, é o Jack Cousteau Hat, que tamén o teño feito varias veces, e eu creo que queda moito mellor. Gústame bastante máis. Entón, pois nada, aí estou, volvendo a facelo porque non me estaba, e xa levaba moito, non me estaba gustando nada, como que quedaba como demasiado apelotonado e non se daba visto as pintitas de color entre puntos, porque o ser 1x1 como que se escondía seguido a hebra, e neste como que ves a hebra continuar, polo menos un pouquiño, eses 3 puntos vela continuar, e eu creo que queda mellor. Nada máis que dicir desto, simplemente que deuseme por desfacer cousas que xa tiña case acabadas. Vale, e con isto o que teño, o sea, todo o que teño rematado, todo o que teño en proceso. Agora tocaría falar de futuro. Que quero facer no futuro? Bueno, durante o mes de novembro publiquei o meu primeiro patrón, que é o Sargadelos, o colo gorro Sargadelos, que xa falei moito por aquí del. Entón, pois quero facer outro. Creei un grupo de Telegram, que a verdad non se está falando moito, pero creei un grupo de Telegram para a xente que se queira unir a facelo, que o faga, e elixín esta combinación para facer o meu segundo Sargadelos. Ui, que mal se ve aquí ahora mesmo, para que quito. É este morado e este rosa antigo que ten unhas manchiñas laranxas como se fora así óxido, e eu creo que vai quedar un colo Sargadelos ben bonito. Eu creo que sí. E nada, sigo a voltas co de escribir o do xersei Sargadelos, pero agora mesmo non me dá a vida para máis. Así que nada, creo que non teño máis que contar agora mesmo. Moitas gracias por acompañarme un ano máis nestas divagacións miñas, que de verdad necesito como objetivo do ano que ven preparar isto mellor, porque poñome aquí sen preparar absolutamente nada e non me saen nin as palabras máis básicas. Necesito un poquinho máis de organización, non ter na libreta do que apuntados os proxectos e xa, senón notas completas de que quero falar de cada cousa en concreto. Incluso, non sei se facer unha chuleta de palabras básicas e poñerme aquí, porque vese que non, a miña cabeza non funciona ben. Nada, eso, moitas gracias por acompañarme aquí un ano máis. Espero facer directo, non sei seguro cando, pero xa vos irei informando. E nada, dadelle like ao vídeo, non sei se os pode hypear, se podedes hypeade, non sei como furrola eso. Nada, moitas gracias por estar por aquí,
comentádeme para saber que existides. E nada, un bico máis grande. Chao.